As pitas baixo a choiva, de Ricardo Carballo Calero. Non. Digades o que queirades, os galos non son agora tan fremosos como nos tempos da miña nenez. Os galos de hoxe vexo que son brancos e grises, as cristas pequeneiras e moradas, as colas como de galiña, curtas e raquenas. Cando eu era un cativo, outros galos nos cantaban. Eran unhas aves ergueitas, lanzás, maxestosas, cristas vermellas que pandiaban co pesadume, feros peteiros, ollos acesos, colo tornasonado, de lene e fonxe prumaxe, podentes azas, esporas douradas e a cola un chafariz de lumes e de sombras, con aquelas longas prumas, corvas como caxatos, como bagos de pegureiros, de bispos orientás. Algo de militar, de real, de pontifical había naqueles galos. Capitáns de Frandes, príncipes idumeos, arquimandritas siríacos, feitos todos de lóstregos, de veludos, de arquivoltas, de arcos da vella, de solporés, de roibéns. Así era o galo máis antigo que lembro. Se vivira agora, tería 35 anos de idade. Cicais, máis ou menos. Reinaba no curro de aquela casa onde pasábamos o verán. O meu pai viña os sábados. Era novo e nos bicaba con ledicia. Merendábamos tostadas de pan con manteiga e azucre. Tiñamos unha cabuxa tan garimosa e tenra que saía connosco e ía tras de nós, coma un cadeliño, polas corredoiras cando andábamos a cazar grilos. Moito quería eu os animais. No curro pasaba unha grande parte do meu tempo ollando para as galiñas. Vías escarabellar na terra, en percura de vermes e miñocas. Botáballes ao millo, recollía os ovos que anunciaban co seu alborizado cacarexar. Cada ave tiña un nome posto por min e eran tan estreitas as relacións entre min e elas que cheguei a coidar que nos comunicábamos co pensamento e sostiña longos diálogos mentais con bulidoras pitas e o seu fremoso e acougado rei. Unha ráfaga de vento de socato conmoveu o ar e unha nube moura esvarou polo ceo. Laiáronse as árbores docemente e axiña veuse o sol. A vouta azul fíxose gris e fría e a choiva comenzou a caer. Era unha choiva de vran, torrencial, esmagadora. A terra seca bebeu arelosamente as primeiras augas. Logo, encheita, rexeitou beber máis. Pozas e miúdos regueiros xurdiron entre a lama. Alampou un lóstrego. Como se o carro de patacas emborcara a súa cárrega a rolar polo ceo do teito, o trono escoitouse. Non había poleiro acaorado no curro. Recollíanse as pitas pola noite dentro da casa nun rocho axeitado. Aquela serán, detrás dunha fiestra, eu ollaba chover e de súpeto vin as pitas, mal pocadas, coas colas baixas, a chola afundida, arreguenchadas ao muro. Nos recantos, esmaecidas, murchas, tristeiras, a auga escorregaba por riba delas, teimosa, cruelmente. Non o puiden aturar. Baixei coma un lóstrego e abrinlles a porta da casa. Mais as galiñas non se moveron, chameinas en van. Churras, churras! E saín ao curro atafegado pra adurar a grea a teito. Mais cando chegaba cabo dunha ave, esta fuxíame e alongábase máis cada vez. Así mollado, eu mesmo, ata non poder máis, púxenme a berrar e a chorar con moito desconsolo. Na casa foi notada a miña maniobra. O meu pai ordeou dende a fiestra a miña retirada. Mais como ía deixar que a auga apodrecera os ósos dos pobres animais? Cicais os catarros, as pulmonías, o reuma non existían para as galiñas. Meu pai decía que as súas prumas eran impermeables, pero iso eu non o podía crer. Seguín correndo detrás das pitas coma un tolo. Entón a miña avoa saíu co paraugas e pretendeu recollerme. Eu non a oía nin a vía. Sempre a chorar e a correr tras das cativas aves. Asiña estiveron no curro a miña nai, as criadas, o meu pai, a miña tía, todos os paraugas da casa. Corría eu tras das pitas, corrían os paraugas detrás miña, ata que cambiou a táctica da perseguición. Convencidos de que non regresaría á casa se as galiñas ficaban fóra, os mores escindidos en patrullas adicáronse a cazar as aves. Pouco a pouco, mentres a choiva apoubigaba os paraugas, as galiñas foron caíndo nas mans das persoas e foron sendo postas ao abrigo. Moito nos dou que facer o galo. Por fin a miña avoa atinxiuno pola cola, mais ao se tirar el, esvarou e caeu. Ficou a carón do chan con todo o corpo. Perdeu o paraugas, pero non perdeu o galo. Só entón, xa ceibes da choiva, os animaliños, acollínme eu a teito e todos os que interviñan na cazata. Maila os paraugas estabamos todos mollados coma pitos. E este conto acabouse e, colorín colorado, este conto está rematado.